Ribeira promove a responsabilidade na internet entre os máis pequenos. O programa Entroido Digital acollerá a preto de 15 cativos durante os días de Entroido para impartir cursos nos que se expliquen ferramentas para facer fronte aos perigos da rede. O Entroido en Ribeira contará cun campamento digital enfocado no ensino de novas tecnoloxías e dos riscos da rede. Pensado para nenos e nenas de entre 9 e 11 anos, a Aula CEMIT acollerá o Entroido Digital, un programa que, ademais, axudará as familias coa conciliación laboral os días 3, 4 e 5 de marzo. Esta iniciativa pretende concienciar sobre o uso responsable da internet, achegando a estes cativos ferramentas para facer fronte aos perigos da rede. Este campamento digital está pensado para nenos de 9 a 11 anos, no que van a poder ir aprendendo determinadas competencias digitais dunha forma útil, creativa, segura e responsable. A idea é que aprendan a buscar información tanto por internet, a coñecer ferramentas para a creación de contido digital, que aprendan un pouco sobre a protección de datos personais, pautas para verificar información, que é un uso correcto e o máis didáctico que se poda para que sexan capaces dentro dunha edad moi temprana, como son entre os 9 e os 11 anos, a facer fronte aos perigos e ter coñecemento para facer un uso correcto de todas as posibilidades que ofrece o mundo digital e que estén preparados para eso. Outro dos campos que se tratará será o da privacidade online, incidindo o concelleiro na gran presencia que teñen xa os teléfonos móviles na vida dos rapaces. A día de hoxe os nenos crecen sacándose fotos, vendo cunha normalización absoluta o que expoñerse en redes sociais e facer un uso diario exposición da súa vida. Queremos que estén preparados e estén formados para ter a posibilidade de medir hasta que punto se hai que facer e expoñer este tipo de situacións diarias frente ás pantallas e frente á sociedade en xeral, porque ten os seus perigos e poden acabar tendo un uso moi distinto do que eles pretendían de entrada, e máis eso, nenos desta idade. O Entroido Digital será os días 3, 4 e 5 de marzo e está enfocado a rapaces de entre 9 e 11 anos. Haberá un número máximo de prazas que se situará entre os 15 e os 18 asistentes. Os pais interesados en apuntar aos seus fillos poderán facelo por vía telefónica ou enviando un correo a cemit.ribeira@xunta.gal.